Poida ser que teña algo de Dióxenes, non o vou negar. Dis que é por falta de afecto, non digo que non. Aínda que eu creo que é máis por falta de cartos, ou, no seu caso, por falta de querer gastalos. Tampouco é que collera tantas cousas. 2 cadeiras, non, 3 cadeiras. 2 de madeira e unha de metal. Esta era máis ben para xardín, pero eu teña na entrada para deixar o bolso. Unha mesa de televisión destas dos 70 que tiñan unha táboa de formica que eu cambiei por unha de pino e que, en definitiva, convertín nunha mesa de ordenador. Un marco dun espello de forxa é porque eu pensei tarde que senón tería a mesiña a xogo. Unha cadeira con brazos tapizada con flores grandes, unha mesiña auxiliar que tiña as baldas de cristal afumado que tamén cambiei por taboleiros de pino porque acollín con moito aire disimulando a vergoña con finxida indiferencia, unha xaula de pé para paxaros e unha mecedora. Non é que haxa que ter un talento especial. Un pouco de agudeza para distinguir unha cousa posta a carón do colector porque non cabe dentro dunha cousa posta a carón do colector porque non hai onde aparcar e a segunda fila pegada a un colector parece menos segunda fila. Isto é fundamental. A verdade é que me confiei. Pensei que era unha experta e metín a zoca. Pasa co exceso de confianza. Aquela era unha cadeira con brazos bonita, con ese certo encanto do abandono, que case facía xogo ca outra que collera había uns meses. Estaba algo desfondada de todo en realidade. Víanse 2 dos resortes perforando o tapizado dos baixos. Deille unha volta, comprobei que non tiña traza e collina, o que ven sendo o procedimento normal. Despois, na casa, procedín a facer unha avaliación máis detallada dos danos. Traza non, tapicería ben, algo roñosa, pero ben. Patas para arriba. Tea do fondo esfiañada. Tamén, a quen se lle ocorre? Os resortes eran gordos como os que emprega rañas para adiantar. E o enxeñeiro que deseñou o fondo pretendía contelos cun anaco de tea floreada. Con paciencia, quitei todas as grampas que cosían a tea a madeira. Retirei o tapizado. Desatei os cordeis que endereitaban os resortes e saqueinos. Pasei o aspirador, un pano húmido, o limpador de tapicerías, o limpador de madeira. Aclarei o limpador de madeira, aclarei o limpador de tapicerías. Deixeino airear para que se case e recollín todos os restos porque son agarrada, pero moi limpa. As grampas pasaron a toda velocidade polo tubo do aspirador, pero o anaco de tapicería atascouse. A aspiradora tiraba con ansia. Pero a condenada tea era dun resistente. Aínda ia ter razón o carallo do tapiceiro. E non pasou. E veña a apagar a aspiradora. E veña a tirar do anaco de tea para fora. Veña a tirar. E sal dunha vez. E non dá saído. E saiu por fin e dei co cu no chan. Caíanme regos de suor pola cara abaixo e tivenme que secar. E sequeime co que tiña máis a man. O anaco de tea, claro. Noxento, seino. Decateime tarde, cando ulín aquela mistura de pechado, humidade e óxido. Deronme arrepíos. E se aquel ulido non procedía exactamente do que eu deducía? E se aquela cor marrón non procedía dun tinte? E se collía a tiña? Doume en picar todo o corpo. Sentín a urxencia de ir lavarme, mais non o fixen porque cando estaba mirando a tea con cara de noxo, vin que tiña algo escrito. Curiosidade gana a noxo. Estendín o lenzo e recompuxen os fíos desbocados para conseguir ler con claridade o que poñía. Nin pote nin caldeiro, para ti o demo enteiro. Nin pote nin caldeiro, para ti o demo enteiro, repetín en alto. Tiña chispa. Imaginei que sería unha especie de refrán deses que se bordaban nas clases de punto de cruz, tipo: cando chove e quenta o sol, anda o demo por Ferrol, ou salú e forza no cu, ou cousa fina polo estilo. Calculei que estaba posto ali porque o tapiceiro era tan cutre como a min, ou porque aquela non era a tea orixinal do fondo da cadeira de brazos, senón que o puxeran na casa a modo de conxuro para espantar as meigas. Pero tiña chispa. Non fun quen de quitalo da cabeza en toda a semana. Díxenllo a Xan no traballo cando se me colou na fotocopiadora e puxo cariña de neno bo. Nin pote nin caldeiro para ti, o demo enteiro. Solteillo o cabrón que me quitou o aparcamento polo que esperara con moita paciencia durante 5 minutos.
nin pote nin caldeiro para ti, o demo enteiro. A cadela da veciña que tiña o costume de virme cagar o felpudo, que sí, é un anaco de erva artificial, pero iso non a xustifica, nin pote nin caldeiro para ti, o demo enteiro. E tamén lle dixen a panadeira que é moi refraneira, e quen cambiou o mentalista polo fútbol, nin pote nin caldeiro para ti, o demo enteiro. 6 veces o dixen, 6. Non é que lle queira poñer mala fama aos 6, é que 6 veces o dixen en alto e a partir da sexta comezaron a pasar cousas. Cousas raras. As cadeiras movíanse, todas, non só as que collera da rúa. A tele prendíase e apagábase soa, sen que o fixera eu, quero dicir. E o DVD gravaba os programas que non eran. O desgraciado gravábamos documentais en lugar dos programas de laretas. As colleres cara abaixo, as potas no sitio das tixolas. Non era que non lembrara onde as puxera, non, as cousas movíanse. Ben é certo que eu non as vía cambiar de sitio, nin voar polos aires nin nada, pero a tele prendía e o DVD gravaba os documentais en lugar dos programas de laretas. E estaba case completamente segura de que metera os macarróns na pota, pero case completa e absolutamente segura. Ademais, de noite non facían máis que caerme as mantas, antes tamén. É que son moito de soñar con paixón, pero é que daquela caían, non sei, doutra maneira. Toleaches, dixo Bego mirándome por arriba das gafas. Toleaches de vez. Esa Don Quixote da prensa rosa, xa cho teño dito. Non era iso, que a min non se me convertían os semáforos en paparazzi. Non, a min movíanse máis cousas do sitio. Expliqueille con moita claridade todo o da tapiz ca misteriosa mensaxe. Ah, vaia, que non era Don Quixote, que era o código tapizchi, exclamou Bego con sorriso retranqueiro. Tiven que poñerme seria, convideina a xantar. Íame custar unha pizza, pero ben pagaba a pena se lle demostraba que era certo, que me estaba comezando a molestar a súa retranca. De camiño a casa doume por pensar que igual todo fora froito da miña imaginación, que ia facer un ridículo inmenso. Botei man unhas cuantas veces do "se non podes, dá igual", pero Bego, que algo me coñece, pensou que o facía por non gastar os 10 euros da oferta do día da pizzería, e lonxe de ofrecerse a pagar ela ou aínda que fose a pagar a metade, repetiume unhas cuantas veces que sí que podía e que estaba desexando chegar ao meu piso para descojonarse, talmente o dixo, da miña paranoia. Pero se a min me saiu malo da recuada, a ela saiulle malo do descojone. Case nin o pé puxéramos na porta cando vimos pasar por diante dos nosos ollos 2 pantuflas e un sapiño de trapo. Bego miroume sorprendida. Sorprendida tamén estaba eu, nunca tal cousa vira. Estaba case completamente segura de que as cousas se movían de sitio, pero ver nunca as vira moverse. «Mima!», berrou Bego. Despois debeu non pensar mellor e decidiu que era unha das miñas argalladas para vacilala e entrou toda confiada, con esa bravura que lle dá a unha pensar que o sabe todo. Eu tomeino con máis precaución, eu sí que sabía que aquelo ia en serio. Dentro había unha calma extraña, que de seguro era unha calma normal, pero que agardando o peor parecía extraña. Os caixóns da cómoda abríanse e pechábanse como se Mary Poppins estivese cantando o supercalifragilístico espialidoso e a roupa saía e volvía a entrar como enganchada por un elástico ao fondo do caixón. Nese punto, Bego non esperaba un inocente ou un pilleite, nin nada. Esperaba quizáis que lle puxera unha cadeira a carón para non chocar co chan ou desmaiarse. Por desgracia para ela, eu estaba igual de pasmada e caeu redonda, no chan. Por sorte para ela, acababa de pasar o aspirador. Tampouco foi moito o golpe, porque ergueuse axiña, ou iso me pareceu, porque eu seguía pasmada. O caso é que se ergueu e me sacou do trance. «Tía, tes o piso enmeigado», berrou como deducindo. «Sí», dixen. «Que forte, tía!», exclamou. «Sí», dixen. «Mira como voan as cousas», sinalou. «Sí», dixen.
Despois dun anaco de conversación igual de elocuente, vendo todo polo aire, fomos para a cociña e quixemos poñernos a comer. Quixemos porque poder non puidemos. Os coitelos voando eran algo máis impresionantes que un sapiño repoludo. Ben, dixo Bego, imos á tenda máxica esa que hai preto da estación de tren. Deixoume flipada, aínda nin sabía que houbese tal cousa. Na tenda máxica de preto da estación de tren, tivemos que esperar a que a muller que atendía comprendese o motivo da consulta. E non tardou porque fose lenta. Bego ia sobrada de decisión até que a melodía dos bambús anunciaron a nosa entrada. Eu seguía apampada e mesmo o movimento dos bambús que anunciaran a nosa entrada e que estaban pendurados do teito por un cordel me parecía debido a unha presencia. Boas tardes, saudou a amable muller. Nós, que mulleres éramos, non respondemos, non por falta de amabilidade, senón por enaxenación mental transitoria permanente no meu caso según Bego. Podo vos axudar en algo? Preguntou a dependenta uns minutos despois, ao ver que non nos movíamos do sitio, nin curioseábamos nin nada. Bego quedou plantada mirando a muller, e eu quedei plantada mirando os bambús. Eu sigo con isto, se precisades algo, decídesme. Dixo a muller. Nós seguíamos nas nubes. Por sorte para a muller, o mozo de Bego chamouno ao móvil para averiguar o motivo de que aínda non chegase se quedara con el había 15 minutos. A chamada tivo o dobre filo de bronca e salvavidas. Marchou ca excusa de chegar a xiña e deixoume fronte a boa muller que atendía e que se lle vía a punto de perder os nervios. A punto de perder os nervios. A punto de perder os nervios, pero mantendo a amabilidade. Miroume fixamente sen perder o sorriso, agardando unha proba de vida pola miña parte. Mira, non é que me molestes, dixo despois de varios minutos. Pero é que igual aquí non atopas o que estás buscando. Non, igual non, dixen por fin. É que foi idea da miña amiga vir aquí. Ben, polo menos xa sabemos algo, dixo. É porque pensaba ela que era boa idea vir aquí. A verdade é que a tipa tiña madeira de vendedora, porque sacar algo de min naquel estado foi todo un alarde de saber facer. E sacou todo. Conteille o que me pasara, e menos mal que era unha tenda máxica, que se chega a ser un ultramarinos, saía con 100 de receitas, conxuros maleficios e males de ollo. Pero sendo aquela unha tenda máxica, saín co nome dun suposto experto en efectos paranormais da Universidade da Coruña, que disto das cousas que se movían tiñan máis nivel que os da de Santiago. Claro que iso é o que din eles, dubidou a dependenta. O home chamábase Igor Casas de Andrade, e porque a muller me dixo que era un profesor da Universidade da Coruña, que dis que tiñan máis nivel que os da de Santiago, según eles, porque senón talmente se me representaba cunha chepa itinerante arriba dos sombreiros. Diante do directorio da Facultade de Ciencias Misteriosas, busquei o andar do departamento do tal Igor. Trasnos e criaturas asimiladas. Souben que acertara o ler o papel que había pegado na porta conciso. Análise de conducta dos trasnos 2. Calificacións do curso. Igor Casas de Andrade, A Coruña, 9 de xaneiro de 2010. Debaixo, unha lista de 14 nomes, cun número de cor negro do 5 ao 10 a carón. A Gaso de Lois París García. A carón de Lois había un 2,5 en cor vermella e números gordos. O fillo puta volveu non facer. Escoitei detrás de min. E a ti que tal che foi? Preguntou. Mireino tratando de decidir se me ofendía por tomarme por unha alumna de semellante materia ou se sentirme afagada por tomarme por unha universitaria. Ben, non son alumna súa, respondín sinalando a porta. Pois non sabes a sorte que tes, hai 5 anos que rematei a carreira e o cabrón aínda non me aproba, dixo. Así que xa che queda esta materia? Preguntei. Si, filla, si, respondiu, intentando inspirar mágoa. Daquela aínda non remataches a carreira. Espeteille para que espabilase. Sobra dicir que me puxo mala cara.
Non é que a tivese moi boa, tiraba a delgado, cunhas pernas infinitas, debaixo dunha barriga criada a cervexas e unha cabeza despexada con orellas case rematando en punta. Aquel aspecto, tratándose da facultade da que se trataba, parecía máis o dun alumno de intercambio das máxicas fragas do Eume que o dun repetidor universitario. Vaia, saiu resabida a rapaza. Rosmou mentre rascaba a orella con cara de enfado. Pois daquela non sei que faz aquí, case me dá ganas de desexar que sexas a súa muller. Claro que iso suporía 5 anos máis de suspensos. Miroume de arriba a abaixo e petou na porta por enriba do meu ombreiro mantendo a mirada. Sí, saiu de dentro con ton de mal carácter. Lois abriu a porta e deixoume ver que o tal Igor non tiña unha chepa nas costas, pero tampouco tiña pinta de fantasía erótica. Tiña pinta de vello rosmón medio amargado que se alimentaba de cafés e nicotina. Eu veño revisar o meu exame e aí fora hai unha que ten mala hostia de abondo para ser a súa muller. Diría a súa filla, pero négome a creer que haxa quen queira... Rematou cun xesto obsceno. Sen inmutarse sequera polo comentario respetuoso do seu alumno e sen quitar a vista do libro que estaba lendo, alargou a man ata un montón de papéis que tiña ao seu carón. Colliu un feixe deles e doullos a Lois. E tamén, case sen erguer a vista do libro, mirou desguello cara a min. «Vostede que quere?» berroume. Non me gustou o ton e tardei a responderlle. Precisamente por iso é porque me daba apuro contarlle a película diante do tipo o que acababa de humillar lembrándolle que era un fracasado. Claro que el xa me devolver a súa maneira. «Que? Está viva ou?» berrou de novo. «Sí», respondín. «Desculpe, é que non daba visto cal dos mobles era o que me falaba». Lois reprimiu unha risa detrás do exame, pero o profesor nin se inmutou. «Que, é para hoxe?» insistiu. «Bueno», dixen tratando de arredar a vergoña. «É que teño algo na casa que me cambia as cousas de sitio voando». «O que? Unha criada dilixente?» roñou o vello. «Porque iso sí que sería raro», rematou. «Pois non teño nin idea do que é, pero asegúrolle que non é unha criada. Aínda non me pediu que lle fixera contrato. Vin porque me dixeron de vostede na tenda máxica que hai preto da estación do tren», expliquei. «Ah, alí. Pois volva, e que lle vendan un dos meus libros, que isto non é unha consulta, que xa estou até os mismísimos de que me manden a cando desequilibrado lles entra pola porta», dixo o profesor amargado. Non tive moita máis opción que marchar. Lois seguía detrás do exame rindo, imagino. Tamén o agradecín, polo menos non lle tiña que ver a cara. O vello tampouco, que sorprendentemente nin se inmutou en ningún momento, nin erguiu a cabeza en ningún momento. «Que non se diga que che falta valor», dixo Lois poñéndose ao meu carón con axilidade. «A ti tampouco, moi ben vas ter que facer o próximo exame», repliquei. «Non creo que haxa próximo exame, só me queda unha convocatoria e non a vou desperdiciar con este cretino. Cámbiame a Compostela, que lle den polo cu. E que che quede claro que eu sempre fago moi ben todos os exames». «Claro, pero o profe tenche manía», rematei. «Pois este si lista», dixo alterado. «Non fai falta que berres, creocho ben, pero de todas maneiras tomáchelo ben». «Sí, voulle reventar as 4 rodas da Mercedes que xa descubrín onde o garda. O fillo puta, aquí trae un panda», dixo Lois. «Será que non se fía dos seus alumnos», díxenlle con retranca. «Será», dixo rindo. «Queres que lle bote un ollo ao da túa casa? Este non me aproba, pero no resto saquei todo matrículas. Podoche ensinar o certificado se queres». «Non, tranquilo. Se o das notas é o que menos me preocupa de ti», dixen. Quería dicir de calquera, porque tampouco era que me referise en concreto a él. Pero é que non ia levar a miña casa o primeiro que empatizaba conmigo nunha universidade, sobre todo se dentro da universidade o facía nunha facultade como aquela. Que non te confundo das rodas do Mercedes. É unha minucia, o ano pasado crucei a cadela cun can de palleiro, pero porque se gustaron, que eu non lles obriguei. «Non estou mellorando moito, non si?» preguntou con cara de pillabán. «Non, a verdade», respondín. «Pero as putadas ollas fago a él.
e xuroche que nunca lle fixen conxuro algún, que cumpro escrupulosamente o código deontolóxico, explicou. Xa, dixen. Veña, tía, que é a primeira vez que teño a oportunidade de ver algo así en vivo, suplicou. Pero para que estudiades aquí? Preguntei con moi mala idea. Para solucionar o teu problema, zanxou Lois. Claro, e como mo vas solucionar se nunca te enfrontaches a cousa parecida? Estou moi ben documentado, podo recitarche de memoria todas as referencias bibliográficas que hai sobre o tema, todas as referencias históricas documentadas, as teorías dos estudiosos, as teorías dos parroquianos, as miñas teorías. Teño a tese doutoral feita desde hai 5 anos e perfecciono a cada curso. Non vas atopar a ninguén que saiba máis que a min, nin o vello, por moito que che recomendaran na tenda máxica esa, argumentou. Se non che discuto nada diso. Estou segura de que todo o que dis é certo, pero comprenderás que teño abondo co que teño sen sumarlle un psicópata, soltei. Fagocho gratis, regateou. Ah, que pensabas cobrarme? Escandaliceime. Non, tía, xa che digo que o fago gratis. E máis, se mo deixas ver só velo, convídote a cear, ofertou. Vaya, ti non só tes valor, tamén tes moito morro. Corteille pensando que toda a historia era unha vil estrategia para ligar. Había que intentalo, dixo Lois abandonando a negociación. Demasiado pronto, diría eu, pero aínda ganando non podía deixar pasar por alto unha cea gratis. Era o equilibrio que un mundo xusto precisaba. Eu convidara a Bego a comer, Lois convidábame a min a cear e a cambio deixáballe intentar solucionar o meu problemiña. Por moito que o suspendera o tal Igor, peor non o ia deixar. A ver, e a onde dis que me vas convidar? Berrei. Lois freou en seco e miroume sen dar a volta, cunha pose estilo Pataki malvada, e dixo: a onde queiras. Ai, quen tal me dixo? Puxéronseme centolas no sitio das pupilas. Que non sexa moi caro, aínda non chego a 1000 eurista, rematou. As pupilas cambiaron a raso con tortilla. Vale, trato feito, dixen estendéndolle a man para formalizar o acordo. El sorriu e doume a man con firmeza, pero sen apertar. Primeiro cea ou casa? Preguntou, pareciume que con dobre sentido. Pero eu quería deixarlle claro que aquel era un asunto de negocios, e aínda arriscándome a que non cumprise a súa parte do trato no que a convidar a cear se refería, díxenlle que primeiro casa. Diante da porta volvín a ter aquel medo ao ridículo de que as cousas volveran á normalidade no impás de ir buscar axuda, aumentado co de levar un descoñecido a casa cunha excusa que podería ser falsa. Non vas a abrir? Preguntou con urxencia. Abrín cos ollos pechados, esperando ver voar, aínda que fose, a botella de ron cubano de 12 anos que gardaba na despensa desde a excursión do Paso do Ecuador. ¡Ah, hostia! Berrou Lois abrindo os ollos e levando as mans á cabeza. Había algo intentando colgar o cadro da leiteira na parede da entrada, onde, por suposto, non había punta para poder facelo. O cabrón vai no romper, dixen deixando as chaves na porta e agarrando o cadro. Esperaba notar unha forza invisible. O de invisible era obvio, se a vise non habería historia. Se fose a fantasma de, que sei eu, Paul Newman de novo, claro, pois unha tomaba o doutra maneira. Que necesidade ia ter eu de botalo fora? Pero non, en canto collín o cadro quedou libre nas miñas mans e as chaves corretearon cara á cociña dando chimpos de felicidade, como se o corredor se tratase dun campo de margaridas. Flipo, colega, exclamou Lois ca boca aberta. Toda a vida esperando algo así, dicía mentras tanteaba o aire esperando tocar algo. Foi detrás das chaves e na cociña sentou nunha cadeira para mirar como a presencia choqueleaba unha culler dentro dun cazolo de barro que teño para as ensaladas e que lle dá un toque así como máis de corpo, menos de erva. Sinaloume ca man que sentara ao seu carón. Así nun primeiro diagnóstico diríache que é un trasno. Tíveno que mirar mal. Iso xa mo contara a da tenda máxica, senón de que ia ir eu á Facultade de Ciencias Misteriosas buscar o departamento de trasnos e criaturas asimiladas.
Joder, vale, podía ser un duende, un demo, unha ninfa, un elfo. Claro, e se eu fose Brancaneves, serían os 7 ananiños, dixen con sorna. Teño que ir polo instrumental para facer máis probas. Deus, que emocionante, este é o día máis importante da miña vida, dixo, mentras me daba un par de bicos efusivos. Castos, moi castos. Marchou correndo, deixándome co trasno a batería que me ia a reventar a cabeza. Ou os tímpanos cando menos. Non lle levou máis de 15 minutos volver con un maletín de bandoleira de deseño que lle daba aire de intelectual interesante. Pousouno nunha cadeira e estendeu unha serie de cousas enriba da mesa. Pediume o ladrón e enchufou 4 dos aparellos que traía. Ao sentir a corrente, 2 deles comezaron a emitir luces. Unha columna de luz verde, outro un arco da vella. Non en forma de arco, senón unha serie de cores intermitentes, como un frontal de kit colorido. Son para situar en que espectro nos estamos movendo. Campo, cidade, auga, terra, lume, traballadores festeiros, felicidade, amor, e así. Explicou con pinta de saber o que dicía. En cuestión de segundos, o trasno batería deixou de tocar as cazolas e fíxose un silencio só luxado polo zoar eléctrico do despregue científico. De súpeto, a columna de luz parou como se lle sentasen enriba e despois interrompiuse intermitentemente como se o demo do trasno o estivese saltando a modo de cachela de San Xoán. Mirei a Lois a ver que tal cara tiña. Nin unha cousa nin outra. Anotaba cousas nun caderno pequeno que sacara do peto da cazadora en canto a orquesta parou. Ao pouco, o aparello cas luces de cores comezou a escintilar, poñéndose en cor verde, apagándose en cor azul, apagándose en cor amarela, e así durante un bo anaco. E durante outro bo anaco, o trasno pasou por todos os aparellos, como se estivese nun parque de atraccións. Despois, por todos xuntos, e despois... ¡Ja! Un berro dunha voz indefinida a un volume ensordecedor. Eu caín de cu, porque tal me pareciu que me berrara na orella. Deus! Exclamou Lois fregando a orella co dedo índice. Que foi iso? Como que foi iso? Terás que mo dicir ti, que és o experto. Perdón, ao menos unha materia experto, díxenlle. Se che digo a verdade, o primeiro que se me pasou pola cabeza foi que foras ti que te puxeras histérica. Soltou en plan vinganza. Achegouse os aparellos e doulle os botóns facendo anotacións a cada pouco. ¡Ja, ja! Volvemos a escoitar co que nos quedara de oído da vez anterior. Lois miroume con cara de medo e, sinalando o aire, dixo en voz baixa: «Fala!» «Ja, ja, ja!» repetiu. «Pois dille algo!» Contesteille tamén en voz baixa, pero alterada. «Quen és?» preguntou Lois. «Ja, ja!» insistiu o trasno. Lois volviu ao maletín, sacou un portátil e puxose a buscar algo con ansia. «Ja, ja!» repetía o trasno saltando de aparello en aparello. Foi como se de súpeto se decatase de que podía berrar, de que algún de aqueles aparellos revelase a súa voz e así molestase máis. «Ja, ja!» salto, «ja, ja!» salto. «Oes, e non terás un aparello para podelo ver?» preguntei. «Ja, ja!» Iso estaba buscando. Se o podemos escoitar, hai moitas probabilidades de que o poidamos ver, dixo Lois. «Ja, ja!» Pois parece que el non está de acordo, deducín. «Non nos entende, berra porque sí», explicou Lois. «Hihihihi!» riu o trasno. El dicía que non nos entendía, pero a min dábame na alma que sí, e que se estaba rindo de nós. Lois rematou de ler o que estaba lendo no portátil, pechouno e gardouno no maletín. Despois comezou a apagar todos os aparellos, desenchufouno, recolliu os cables e metiu todo no maletín. Pensei que lera, que estaba a piques de ocorrer unha catástrofe e fuxía cal gata nun naufraxio. Pero fíxome un aceno para que calase. Colliu o maletín, agarroume polo brazo e saímos ao descanso das escaleiras. Non se conformou con que tirase da porta, mandoume fechar con chave. «Que?» preguntei con intriga. «A ver, como dis que apareceu o... isto aquí?»
Preguntou tomando alento. Conteille o da cadeira de brazos, o do refrán escrito na tea do fondo, e a Lois íanselle abrindo cada vez máis os ollos, ata que cheguei o das 6 veces. Nese punto arrimouse á parede, foise deslizando até chegar ao chan e sentar nas escaleiras. Que? Volvín preguntar. Estricouse a rentes do chan até alcanzar o seu maletín. Abriuno, sacou os aparellos de novo e estendeunos polo chan. Sacou tamén o ordenador, abriuno, prendiuno, buscou e ensinoumo. Na pantalla había un documento de texto, baixou co cursor ata que apareciu o titular. Demo de Ann Jones. Debaixo del había un texto longo escrito con letra miúda que casi non se daba lido. Non polo tamaño, senón porque se me nubrara a vista ao ler a palabra demo. Tranquila, tranquila. Tratou de calmarme ao ver o que debía ser a miña cara de pánico. Non é un demo no sentido católico da palabra. Sigue sendo un trasno, pero os veciños de Ann Jones chamaronlle así. Ann Jones, parroquia de preto da Ponte no concello de Ponteceso. Eu diría que están a carón ou incluso que son o mesmo, pero dis que non. É un lugar o que a mistura do río homónimo ca ría de Cabana cubre cun manto de maxia, sometido aos caprichos das mareas e á néboa das riadas, cheo de vexetación espesa e interrompido por unha canteira. Entrando á man dereita está a casa do demo de Ann Jones. O primeiro foi a casa da tola de Ann Jones, ou iso imagino. Cústame creer que a xente lle chamara a lista de Ann Jones se ia contando por aí que un demo lle tiraba o pote do lume. Xeracións de descendentes da casa do demo de Ann Jones viviron sinalando no calendario os días nos que a pota do caldo non arrolaba a lareira abaixo. Foron, quizáis, os precursores da comida rápida. Aprenderan a ter a man un anaco de broa, un pouco de carne refeita e, se cadra, algo de queixo e uns grelos. Os días foron sendo cada vez máis, até o punto en que pensaron que o demo desaparecera. Tal foi a confianza que lles dou que cando o avispado neto de Lola se lle ocorreu acollerse as axudas para montar unha casa de turismo rural e para mercar un BMW, por suposto, todos o animaron. Ao final, a casa non facía nada a libaleira e dáballe a vida que alguén arredondase as silvas. Porén, comenzar a vir clientes e volver a aparecer o demo foi todo un. O trasno seguía ca teima de tirar o pote do caldo lareira abaixo. Claro que, sendo aquela unha casa de turismo rural e cumprir ao pé da letra normativa de seguridade e hixiene, aquel expoñente dos antigos costumes dos habitantes da casa tiña que estar fixado ao chan, de maneira que ningún usuaria resulte danado ao se desplazar de maneira accidental. En consecuencia, fixeron 4 furados no bloque de pedra granítica do chan da lareira, recheárona de cemento e ferralla, puxeron o pote enriba fixándose tanto que nin a patada do home de aceiro vai conseguir movelo do sitio, arrancará a pedra, pero o pote non o despeta, asegurou o albanel encargado da reforma. O demo facía forza e concentrábase, e estendía as mans e estricaba os dedos e engruñaba os ollos e poñese todo tenso, todo colorado. Pero o pote non se movía, e un día e outro, e cando por fin se dou por vencido, cambiou de teima. E descubriu que andarlle nas cousas aos turistas era máis divertido. Como berran! Emocionábase o pequeno trasno. Por suposto, a Severino, o neto de Lola, non lle fixo tanta gracia, nin polos insoportables berros dos histéricos clientes, nin polo descenso de ingresos que lle supuxo. Intentou en balde promocionarse dentro do turismo máis alternativo. Escoitara dunha casa alo polas Rías Baixas onde facían reunións de misterio resolvendo casos de Agatha Christie, outra na que representaban a Noite dos Mortos Viventes, pero a xente só lle facía gracia ir á casa do demo de Ann Jones se non había demo. Panda de caguiñas. Claro que nesa viaxe polo esotérico dou cun tolo que lle ofreciu un conxuro para espantar o demo por sempre xa máis, a cambio da modesta cifra de $500,000 de pesetas. Severino escoitou emocionado o discurso de vendedor de lavadoras, pero ao chegar ao do $500,000 de pesetas recuou e non viu naquel home máis que un farsante con mal gusto para vestir. Aínda que en canto viu que na conta corrente só aparecían números negativos, foille cambiando a opinión. E no momento en que na súa casa lle dixeron que se tiña que ir poñendo a traballar ou igual lle embargaban o BMW,
decidiu que aquel sería un bo destino para os seus últimos aforros. A nai doulle un ataque, pero el pareciulle máis razoable. Na súa defensa, hai que dicir que acertou. Os conxuros non se saben, cóbranos, dixo Lois. Xa che digo, 3.000 euros, exclamei. Muller, é do que viven, veñen sendo os seus dereitos de autor, explicou con certo corporativismo. Claro, non vayan a axudar desinteresadamente, chorando os cartos. Mira, por certo, como te chamas? Preguntou. Diana. Mira, Diana, esta xente vai ao día. Ensinou carne de meiga e deixanlle marchar cos carros cheos, gratis, por suposto. Dixo con aires de maruxa. Que a xente ten que comer, hostia. Claro, claro, aceptei con escepticismo. Por suposto que tiñan que comer, tamén tiña eu. Pero unha persoa pode vivir perfectamente sen comer marisco a diario. Incluso dis que é recomendable facelo. É daquela que teño que facer, aforrar 3.000 euros e ir ver o feiticeiro ese? Preguntei. Ui, 3.000 euros foron daquela, agora xa será algo máis, respondiu. Si, ti anímame, afoguei. Non o facía. No piso tiña un demo que seguía a un volume exagerado e que lle gustaba tocar a batería, lamentablemente no sentido culinario da palabra. A ver, vai ser complicado saber o conxuro, pero ti tampouco o precisas. Con tal de saber o medio para executalo, xa che chega, explicou. Ah, vale, se con iso xa chega, dixen con sorna, con moita sorna. Que fixeches para que se che aparecera o demo? Que tiveches que decir? Cantas veces o tiveches que facer? Preguntou berrando, como se fose dura de entendedeiras. Daquela, se o poño no Face e digo que repetilo 6 veces dá sorte, malo será que alguén non leve o demo para a súa casa. Pensei en alto. Terei que lembrar non engadirte, dixo con ton despectivo. Pois moitas gracias, dixen poñéndome en pé segura de ter a solución aos meus problemas. Xa nos veremos. Pero non querías que te invitase a cear, lamentou. Estás de sorte. Oxe, síntome xenerosa, perdóache o convite. Considérao un pago polos servicios prestados, adeus. Despedínme dándolle a entender que marchase, aínda que non me preocupei por comprobar se o facía. Estaba desexando entrar na casa, conectarme a internet e emplumarlle o marrón a outra persoa, se podía ser a Fátima, que era unha petarda. Tiña 104 amigos e amigas, en total, quero dicir, non de cada, no Facebook. Deses 104 coñecía directamente a 30. De 40 a 45 eran contactos dos meus amigos / amigas. 20 eran grupos musicais, series de televisión e revistas de moda. E o resto eran famosos guapos. Redactei a mensaxe con cuidado, lembrando as frases tipo que viñan nos centos e centos de súplicas con cargo de conciencia que me mandaran ao longo dos anos de conexión. E conforme o ia escribindo, en lugar de invadirme un sentimento de culpa que frease semellante disparate facéndome entrar en razón, invadiume un sentimento de satisfacción polo frío da vinganza, aparte do alivio que era o obxectivo básico da mensaxe. Fíxeno, sentenciei a toda a amizade e premin enviar. Despois fun para a cociña ca intención de facer algo de cear sen lembrar que tiña o demo de Ann Jones bailando por ali. Ha! Berraba o condenado mentras chocoleaba a Express. Acabei collendo algo na neveira nun momento que o notei concentrado para que non me vise e se decatase de que a neveira se abría, de que había luz dentro, lle fixese gracia e botase a perder a pouca comida que me quedaba. Despois deiteime, e ca esperanza de que ao despertar ao día seguinte todo fose normal, pechei os ollos. Si, efectivamente, pechei os ollos, mas dormir non dormín, nin ben nin mal, nin pouco nin moito. Non dormín nada. Os ha do demo ca rúas, o edificio e o piso en silencio facíanse atronadores. Non era unha intermitencia ca que se contara. Un estaba pechando o ollo co cansanzo pensando que o demo tamén dormía e de súpeto, ha ha! Ás veces seguido, cada 5 minutos, outras cada 15. Incluso chegou a tardar media hora.
Nestes intervalos penso que dormín, aínda que non podería aseguralo porque me erguín demasiado rápido cando a veciña de abaixo, non a do sétimo senón a do primeiro, me veu a chamar a atención. A ver, que é iso que che fai tanta risa? O meu home ten que se erguer dentro de 3 horas, pensarás que lle vai facer gracia. Batinlle que a porta nos fuciños, que horas eran aquelas de andar molestando a ninguén, nin debera abrirlle. Hihihihi. Riu o demo que Lois dicía que non nos entendía. O día seguinte as chamadas á porta sucedéronse. Ben vin que era do primeiro outra vez, o do sétimo centro e a do terceiro esquerda. Que lles den polo cu a todas, rosmei rebuscando o móvil no bolso. Hihihihi. Ría o demo. Mira, que hoxe non vou, o que haxa mándame ao correo, dixen. Estás mal? Preguntou a miña compañeira. Tes unha voz horrible. Xa che contarei. E respondinlle tratando de conter un non todas podemos parecer do teléfono erótico como a ti. E contívenme porque é a moza do fillo do xefe, que senón ben tranquila que llo espetaba. Abrín o ordenador e comprobei as mensaxes, vendo canta xente as lera. Non era moita. Así se explica que este aínda ande por aquí, dixen en alto. ¡Ah! Seguía o cabrón do demo. Sentei no sofá mirando o ordenador, ignorando os correos do traballo, vendo como a xente pouco a pouco ia lendo o correo e o demo seguía na miña cociña. Hihihihi, ría o fillo puta. Puxeno no muro co recordatorio de cópiao no teu muro, compárteo cas amizades, que alguén o repita 6 veces en voz alta pola virxe. Non, isto non o puxen, pouco lle faltou, ganas tiña, pero Fátima respondeume que xa o fixera e que estaba esperando esa tan boa cousa que prometía a mensaxe. Había 2 posibilidades, que non o fixese e que me enganase para quedar ben, ou que realmente o fixese e o que se enganara fora Lois. Vou non matar, berrei en alto. Hihihihi, riu o demo. Erguínme a toda presa, fun correndo á cociña e berrei. De que coño ris, cabrón? Ha, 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 respondeu o cabrón do demo que Lois dicía que non nos entendía. Vou no chamar e vaime oír, é que me vai oír. Berraba indo á entrada, rebuscando de novo con moita torpeza no bolso, agarrando o móvil con nerviosismo, dándolle a xenda para abaixo, dándolle a xenda para arriba. Hostia, non teño o seu número. Caín por fin. Non tiña o seu número, non sabía onde vivía, nin onde traballaba, e aínda que se sabía onde estudiaba, considerei bastante improbable que volvese por ali rematado o curso, revisado o exame e sabendo que Mercedes non estaba naquele aparcamento. Terei que lembrar non engadirte. Veume a cabeza. Tiña Facebook. Respirei fondo. Collín o ordenador que abaneaba polo meu pulso nervioso, pouseino nos xeonllos e deille a pestana de atopar amigos. Non foi difícil. Lois aínda había uns cuantos, pero que estudiasen ciencias misteriosas na Universidade da Coruña só había un. Un que no perfil tiña unha foto dun trasno con pinta de simpático. Cousa que me molestou polo sensible que estaba co tema trasno, e porque non entendía por que a xente abría un perfil en internet e despois se agachaba detrás dunha metáfora. Pon a foto, hostia! Claro que no seu caso daba máis veracidade á miña teoría de estudiante de intercambio das fragas do Eume. Mandeille a solicitude de amizade, e aínda que o demo seguía berrando e rindo e as chamadas ao timbre se sucedían, quedei dormida. Xa debía ser tarde. Ás 7 calculáballe pola caída do sol. Ring, ring, ring. Ring. Espertoume. Hihihihi, río o demo. Ao primeiro pensei que toda a festa viña da cociña, pero o ring do timbre fíxose máis manifesto, así que abrín a porta sen mirar, esperando atopar unha horda de veciñas armadas con mandiles de cadros, rulos e mal xenio. Xusto iso foi o que atopei, sen rulos nin mandiles a cadros, pero con moito, moito mal xenio. Entre a marabunta, un Lois alto trataba de facerse camiño con cara de afectado. Non, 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 isto non pode seguir así. Non podes facer festa toda a noite e despois todo o día, que o meu home traballa e non pode dormir, berraba a vella desde a primeira fila. As outras non parecían tan enfadadas, se cadra algo molestas, e incluso diría que nin sequera eran do edificio. Lois conseguiu por fin chegar á porta e superar a barreira da do primeiro. Unha vez dentro, pechei a porta. Que mala cara tes, dixo Lois.
mellor non me apuxo con semellante comentario. Pensei que che pasara algo, seguiu. Aceptei a túa solicitude pola mañán, escribinche para preguntarche polo tema, pero non respondiches, e comezou a entrarme o pánico. Non sei, igual o trasnoche tirara unha pota á cabeza e te deixara cao. Isto último, dixo case rindo. E estou casi completamente segura de que non o fixo rindo a boca ancha, porque de verdade tiña mala cara, pero non de pouca saúde, senón de moito mal xenio. Non funcionou, dixen sen forza. Xa vexo, respondiu sinalando a porta. E xa escoito. Riu o demo. Díxome que seguramente a xente non lle fixera caso. O normal é eliminar estas historias sen lela sequera, dixo. E daríalle a razón se fose eu a que recibira o correo, pero apostaba a cabeza a que Fátima si o fixera. É moi santuloria, xustifiquei. Daquela temos un problema grande, dixo Lois buscando un sitio onde sentar. Tiñamos que buscar ao meigo que fixera o conxuro para que nos dixera como desfacernos del. Se lle dábamos pena, igual non nos cobraba moito, senón que levase pasta de abondo. Sentínme como ao neto de Lola, estafada. Non era polos cartos. Bueno, sí que era polos cartos. Tiña uns aforriños de colchón de seguridade por se me daba por mandar a merda ao xefe. Pero se me daba por poñer unha ducha brasileira no baño, se me daba por ir de vacacións. Tantas cousas, tantos soños, e ter que gastalos nunha parvada semellante non me agradaba moito. Ha! Berrou o demo. Así toda a noite, e todo pola túa culpa, antes non falaba. Boteille en cara a Lois. Ia o descubrir tarde ou cedo, e dá gracias que está entretido e non lle dá por recitar poemas ou cantar coplas verdes, dixo. Intentei miralo mal, pero non puiden. Fíxome gracia imaginar outras niño cantando maldades, aínda que supostamente non as ia entender. Entro ao traballo ás 10, así que non podo ir contigo, pero vas e contaslle o tema. Colle algo de humildade antes de ir e non o cabrees, non vayas empeorar a cousa, aconsellou. Que hora máis rara para comezar a traballar? Es bombeiro ou algo? Preguntei. Son teleoperador, respondiu. Liume na cara. Fracasado. E ti que faz? Preguntou con suspicacia. Traballo de asesora de empresas nunha consultora, dixen con garbo. E en que as asesoras? Seguiu ca suspicacia. Na xestión de recursos humanos, respondín. Linlle na cara, puta! Pero non lle dei importancia, porque el sabía o nome do meigo e cun pouco de sorte o enderezo, e aínda non mo dixera. E terás por aí o enderezo do tipo ese? Preguntei rompendo un silencio incómodo. Sí, dixo botando man do maletín, do portátil e dun suspiro de paciencia. Anotoumo nun papel, pechou o equipo e marchou sen despedirse, sen mirar atrás. Olegario Oriol, lugar da revolta sen número. Tiveno que buscar no mapa, porque nin siquiera me dou opción a preguntarlle se sabía por onde caía. No lugar da revolta sen número, ás 11 da noite, había unhas 5 casas cas luces apagadas e sen ningún letreiro que indicase onde estaba o menciñeiro. E o que era peor, ningunha triste taberna onde preguntar, que o lugar de revolta tiña que anunciarse como a sitio de interese por ser o único lugar sen taberna do país. A verdade é que tampouco me fixo falta espertar a ninguén. Arrimada a un lado da corredoira rezando para que o desnivel que notaba do lado esquerdo non fose un rego enlamado do que fose imposible saír, cas luces acesas e a música a todo volume, unha vella petoume no portelo. Tardei en abrirlle. A luz dos faros dáballe un aspecto terrorífico. Pinchaches? Preguntou ao notar a miña desconfianza. Baixei o portelo e dixenlle que non, que buscaba o tal Olegario, pero que non sabía cal era a casa. Ai, muller, eche aquela, dixo sinalando a unha que tiña un portal cor aluminio cun feixe de hortensias a cada lado. Pero hai que estar dormindo, deítase cas galiñas, chámalle a ver. A muller apartouse uns centímetros, os imprescindibles para que abrise a porta e quedou a carón do coche vendo que pasaba ca miña aproximación á casa do meigo. Se, saiu sen ganas do interfono. Ola, quería facerlle unha consulta, dixen. Pero aquí nin pola noite vou poder estar tranquilo.
rosmou. As consultas pola noite cobras a 100 euros. Nin vontade nin gaitas. Tes 100 euros? Sí, respondín. Ponos diante da cámara, pediu. Localiceina porque a vella sinalou o buzón, que ver non habira. Despois duns segundos abriu a porta. A casa non tiña nada especial. Un banco de madeira cun percheiro cun paraugas colgado detrás. A porta que daba á súa consulta era de madeira cun cristal amarelo labrado con flores no medio. Senta, muller, senta. Convidou aquel home de aspecto canso, pelo cano, gafas gordas e bata de cadros gastada polos cóbados. Despois da amabilidade inicial, doulle a volta á man para que lle puxese os 100 euros en riba. A ver, muller, que che pasou? Preguntou. Conteille toda a historia. Saíame de carreira e soábame a que lle pasara a outra persoa de tanto repetila. Nena, iso vaiche custar algo máis de 100 euros. Eche un traballo moi fino, bendiu. Un amigo recomendoume que non fixera isto, pero a que a min non me van as medias tintas. Non che vou pagar 3.000 euros nin nada parecido. Non os teño, e se os tivera non chos daba. Así que xa me estás dicindo por que non funcionou. Muller, na miña opinión debiches facerlle caso ao teu amigo. Dixo cun sorriso de falsa amabilidade. Sí, canto me cobras pola resposta? Preguntei sen deixarme regatear. 200 euros, dixo atendendo a razóns. Xa serán 100, que 200 estánme parecendo moito. Pensouno un momento, uns segundos, os que me levou sacar os outros 100 da carteira. Está ben, dixo. Antes de darlle, expliqueille con total claridade que a resposta debía ir máis aló de dicirme que era un conxuro dun só uso, que estaba cansa de non dormir, dormira, pero non tiña por que sabelo, e que tiña moi mal carácter. Tranquila, muller, que desconfiada es, dixo. Tes que buscarlle unha xaula e o fecho ten que ser un conxuro como o que liches ti, pero propio, orixinal. Explicou o legario cunha calma pasmosa, igual que se me dera a receita das filloas. Daquela diste que a cadeira de brazos era unha xaula, e que o conxuro era a chave. E como fixeches para metelo dentro? Preguntei. Nena, iso xa vale cartos. Respondiu erguéndose cara á porta para indicarme que marchara. Marchei porque a vella me vira entrar e seguro que tiña memoria de abondo para darlle a miña descripción á Garda Civil, que senón esganaba o menciñeiro de vez, ou mellor aínda, que daba ali toda a noite dando golpes ca tixola na cociña de ferro. De volta na casa había silencio, o normal ata a chegada do demo, claro. Diante da porta doume tanta pena enturbar aquela paz que nin me atrevín a meter a chave na pechadura. Sentei a carón, deiteime feita un novelo enriba do felpudo e dormín. Que? Hoxe tampouco vas vir? Preguntou a miña compañeira. Que hora é? Respondín. Son as 11. Pois mira, vou coller 3 días de asuntos persoais, que teño un pequeno conflicto aquí na casa, díxenlle. Queres que llo diga así ao xefe? Preguntou asustada. Non, tranquila, xa llo digo eu, respondín. Sorprendíame que pese a ser tan enchufada tivese tantos miramentos para falar co xefe. Chameino, expliqueille dos asuntos propios e a verdade é que, aínda que polos berros que botaba non lle debía vir moi ben a miña ausencia, acabou dicíndome que collese o que precisase. Os días de asuntos propios habíaos, non se collían, pero habíaos. Erguínme botando contas da falta de sono que tiña, que nin me molestara o ruido do ascensor, nin os carteiros comerciais, nin nada. Pensei que se o trasno dormira toda a noite daquela, aínda había ser divertido telo na casa e ensinarlle as visitas. Pensei que igual o conxuro tiña efectos retardados por non ser orixinal, e xa me desfixera del. Pensei tantas cousas bonitas. Escoitei na orella nada máis abrir a porta. Tan inmediato foi que me dou medo que marchase polo edificio adiante e me botasen a miña culpa. Pero iso non foi nada comparado co que me esperaba dentro. A tele espetada nun paraugas, o sofá de revés, os libros de alfombra, o armario enriba da cama, a lavadora a carón da neveira no cuarto de baño. Me cago n*** cañóns e na puta que o fixo, asqueroso. E cando non censurei os vocablos malsoantes anteriores e censuro isto, xa lle calculades o que saiu pola miña boquiña. O ordenador! Como me rompes o ordenador, mátate, cabrón!
berrei histérica. Ai non, que o levo no bolso. Respirei aliviada. Riu o trasno. E cacerolada de novo. Vendo aquel espectáculo dantesco, e non é unha exageración provocada polo símbolo enorme de euro con as que me nubraba a vista, non. Entendía que dormira toda a noite. Que se os trasnos durmen? Repetiu Lois. Sí, creo que sí. Hai ilustracións deles dormindo. Sí, supoño. E que comen? Preguntei. Díxome que amorodos, que eran vegetarianos salvo excepcións, e que tiñan un padal exquisito. Tamén engadiu que o tempo dentro dos encerros que me contara o legario eran como letargos e que espertaban con moita enerxía e moita fame. Igual por iso está tan rebelde, deduciu. Pois, como non lle gusten os cereais que teño de froitos do bosque... E, por certo, si que lle gustaban. Os 7 paquetes que mercara na oferta do súper estaban escangallados polo chan adiante e ningunha migalla deixara dos cereais. E, por certo, tamén, si descubriu que a porta da neveira se abría e que dentro tiña luz. Ha! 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 Teslle moita perda a neveira? Preguntou Lois. Parece que lle gusta. Home, e non vai pasar moito frío? Preguntei. Lois colliume a cabeza cas mans e fíxome dar a volta a modo. En redondo, para que vise con atención os desperfectos. Si, tes razón, que se fastidie. Dixen facendo un medio corte de mangas. Ademais, en canto a desenchufes, xa se atempera, dixo Lois. E conforme o dicía, mirámonos a un tempo, e a un tempo dixemos: e quen a enchufou? A min dábame que o demo sabía máis do que lle calculábamos, pero Lois non lle dou importancia. Endereitou unhas cadeiras e púxose a escribir no ordenador. Nin pota nin neveira. Non, moi frouxo. Nin neveira, nin... Non ten gancho. Nin... Tampouco ten que comezar por nin. E como imos facer para que se meta dentro? Preguntei. Para iso o conxuro, respondiu moi seco, case enfadado diría, pola interrupción do seu momento creativo. Dentro da neveira, dentro da neveira, dentro da neveira... O demo pasa a vida enteira, rematei. Non, rima pero non ten sentido, desbotou. A neveira branca o demo espanta, ocorreuseme. Pero se é gris, berrou Lois sinalando a neveira. Ademais, ten que servir para encasquetarlle o demo a alguén. Lambonciño, quedas co trasniño. Saiu sen pensar. Sí, berrou Lois emocionado. Baixei correndo á tenda de serigrafías que había rúa abaixo facer un imán xeitoso para poñelo na porta da neveira. Meter o demo dentro requeriunos máis calma. Unha vez pegamos o imán á porta, deixou de abrir e pechar. Fíxose un silencio e, de súpeto, o imán comezou a moverse. Abre a porta, dixo Lois polo baixo. Pero vai quedar detrás, susurrei eu. Da igual, xa virá, dixo el. Ría o demo movendo o imán. Abrín a porta cun movimento áxil provocado polo medo a que o demo me tocase o querer agarrala tamén. A neveira quedou aberta de par en par, pero aínda se escoitaba o acompañando o deslizar do imán. Tivemos que agardar unhas máis ou menos 2 días. 2 días de garda sen dormir, escoitando o ir e vir do imán. 2 días ca porta da neveira aberta, pero aberta e enchufada. Que sí, que os casquetes polares e tal. Pero é a factura de luz que ia pagar, Brrr, saía de dentro. Vai ter frío, dixen. Serán uns minutos, despois xa se aclimata. É que non podo crer que che dé a pena. Aínda imos ter que baixar a neveira antes de que queiras dar marcha atrás. Rosmou mentras empurraba a neveira cara á porta. Brrr, escoitábase dentro mentras baixaba o ascensor. Arrimado ao colector quedou como mandaba o protocolo do abandono. Lois despediuse e eu subín ao piso cunha tristeza inexplicable. Unha morriña de trasno. Un que sei eu.
Tan grande era ese que saíu que cando o ascensor chegou ao 8, deille para abaixo que a intención de recuperar a neveira co trasno dentro. Igual non o liberaba, igual só o tiña ali para que non pasase mal. Porén, a carón do colector xa non había nada, nin ata onde alcanzaba a vista se vía unha neveira. Quizais o tempo se detivera dentro do ascensor, quizais a neveira era moi golosa, quizais a xente era moi rápida. De calquera xeito, a min valiume para limpar a conciencia. Se non se podía, non se podía. Non me levou moito tempo reconstruir o desastre, meter todo en caixas e leválo ao punto limpo, levar a bronca da encargada por non se parar para reciclar, limpar máis ou menos, subir a tele gorda do trasteiro, o descodificador e os dous mandos. A verdade é que me custou máis atopar a combinación correcta de euroconectores para poder gravar no DVD. Tampouco vou dicir que me esquecera completamente do demo que me visitara. Naquelo que me dixera Lois de que me ia dar pena, levaba razón. Cada vez que escoitaba a palabra demo, ou trasno, ou unha risa pícara e maliciosa, escapábaseme un suspiro. E igual era cousa miña, pero cada vez escoitábaas máis a miúdo. Imos agora co noso compañeiro Omar García, que nos vai falar dun estrano suceso que... Creen vostedes nos fenómenos paranormais? Pareceralles cousa de encantamento. Din que a velas ainas. E así, ao longo de toda a parrilla televisiva da mañá, ca única excepción dos debuxos animados e a teletenda, porque se nos fallan os debuxos animados e a teletenda, a onde imos chegar? Igual, se non estivera tan sensibilizado co tema, pasaría de largo e baixaría a dar unha volta. Pero aquela visita indesexada desenvolvera en min unha atracción fatal cara ao inexplicable. Todos os programas da parrilla televisiva da mañá do 17 de marzo falaban dun estrano suceso nun barrio da Coruña, nun edificio de 5 pisos sen ascensor. Todo comezou cando collemos a neveira da rúa, dixo a muller sinalando a súa neveira que antes era miña. Estaba a carón dun colector. Nós non a roubamos, non tiña dono, dixo o home. Unha parella deixouna ali e despois marcharon por cada seu lado. Enfadaríanse esta xente nova, dixo a muller. Entón trouxeron a neveira, subírona ata aquí polas escaleiras. Dixo Omar, referíndose a que eran bastante vellos para facer un esforzo semellante, inducíndonos a compaixón. E cando enchufaron, que pasou? Nada, cando enchufamos non pasou nada. A neveira está nova, mire, nin unha raya, está perfecta. Dixo a muller mostrando a neveira, abrindo a porta. Pero vostedes comezaron a notar cousas raras. Trataba de encamiñar a conversa ao tal Omar. Sí, pero despois... Mire, traía este refrán pegado. Dixo o vello dándolle o imán ao reporteiro. O reporteiro colliu o imán, mostrouno á cámara e comezou a dicir: Lambón, lambón... Non! Berrou como unha energúmena unha das colaboradoras desde o plató dos estudios centrais. Non o digas en alto, non o leas, Omar! Omar, polo que máis queiras, non o leas! A Omar chegáballe o sinal cun pequeno retardo e ao ver que o rapaz seguía adiante e alarmados polo escándalo que montara a colaboradora, puxéronse a berrar todos xuntos ate que parou de ler. Outro dos entendidos dixo que seguramente non pasaría nada porque este tipo de conxuros, unha vez conseguían o seu fin, deixaban de ter efecto. Abriuse un debate encarnizado, non só naquel canal, en todos. O matrimonio que quedara co demo tacháronos de farsantes, aproveitados, inxenuos, estafadores, ladróns, retrasados, paletos, poligoneiros, ignorantes e 50.000 cualificativos que só eu sabía o inxustos que eran. Sorrín ao escoitar os «ha» que facían saltar o reporteiro e os «hi» de despois. O debate encarnizado seguía en todas as cadeas ata que nunha delas, non podo determinar en cal porque a miña actividade comando a distancia era frenética, non tanto como me gustaría porque tiña que afinar moito co descodificador e os nervios non me deixaban ser tan firme, ata que nunha delas recibiron a chamada dun suposto profesional. Eu fixen ese imán hai uns días, dixo o rapaz da tenda de serigrafía duns metros máis abaixo. Suposto profesional, porque se fose un profesional real había ter a boca pechada.
Suponse que entraba dentro do segredo cliente xerógrafo, se polo menos yo contara a policía. Ao longo do día, en canto programa de cotorreo había, e podo asegurar porque os coñecía todos, apareciu un retrato robot meu. Lonxe do que soen ser o retrato robot, aquel era bastante aproximado, porque o home era un artista do Corel e porque, según el, tiña unha cara fácil de lembrar. Non tardou en entrar no xogo a veciña do primeiro, e, ao día seguinte, tiña tantos xornalistas na porta do edificio como unha folclórica prevaricadora. Teño que admitir que me fixo sentir importante e que tiven que loitar con forza contra a tentación de baixar embutida nun vestido negro divino cunhas gafas de sol que me cubrisen toda a cara, agochando unha mirada de víbora detrás dunha aparencia de viuda sufridora. Pero por sorte para min, fun capaz de razoar o suficiente para darlle unha volta ao meu aspecto e baixar pola escaleira de incendios até o garaxe. Conducín ata a casa de Begoña. Aínda non chegara do traballo, pero o seu mozo permitiume entrar igual, aínda que non lle caio demasiado ben. Deixoume vendo a tele mentres el se pechou na habitación. Ben vin onte no Cóntame, pero non daba creto, gustaches o da tenda. Dixo Bego, referíndose á boa memoria do individuo. Non sei que facer, lamentei. Suseriume que andivera desaparecida uns días, que logo se esquecían do tema. Estaba a punto de comezar o xuicio pola paternidade dun famoso toureiro, así que pronto se habían esquecer. Iso sí, estaría ben que libraras os pobres vellos do demo. Dixo Bego con aire de conciencia. A culpa foi deles, quen lles mandou dicilo con xuro. Non lle chegaba con levar gratis unha neveira Combi Ultra Non Frost XFR HCI de deseño, que me custou o soldo dun mes. Chorei. Non dixo máis nada, miroume mal, censurándome. Eu xa sabía o que viña despois, día tras día machucando, e como me sentía práctica, decidín renderme no momento. Está ben, xa lle escribo a Lois para que me bote unha man, dixen. Ou prefires vir ti? Aí pasoulle a preocupación polos vellos roubaneveiras. Desentendeuse do tema dicindo que o mozo estaba preparando a comida e que se quería quedar. Ben sabía que lle ia dicir que non. Era unha maneira sutil e educada de botarme. Busquei un centro comercial para conectarme a internet sen pagar un can, que era para o que realmente valían os centros comerciais, e escribinlle a Lois. Debía ter unha vida triste, un día de sol como aquel, estar diante dun ordenador conectado a internet. Estás vendo o reflexo único? Preguntou en resposta. Tes que velo, está o cabrón de experto. Referíase ao profesor Igor Casas de Andrade. A presentadora facía a presentación recitando o seu currículo interminable, mentras a cámara enfocaba un home enfundado nun traxe feito a medida, que distaba do carcamal que non erguía a vista da mesa que coñecera. O experto dicía que se podía tratar dun trasno, que a persoa que fixera semellante conxuro debía ser de moi mala calaña. De feito, el negarase a facer semellante cousa, aínda que ben que llo suplicara. De súpeto, apareciu ante min a solución perfecta. Íalle quitar o demo a aquel pobre matrimonio que só querían unha boa neveira gratis e íalle meter na casa o experto. Ao fin e ao cabo, era a persoa máis indicada para ter un. Pola parte de que lle rompa todo canto ten na casa, paréceme ben, dixo Lois. Aínda que viña un claro pero a continuación, e o pero era que Lois pensaba que o experto ia usar o noso pequeno e doce trasno como un coelliño de indias, diseccionalo e quen sabe que máis cousas impropias facerlle. Exagerou porque adiviñou a miña debilidade. Está ben, xa veremos que facemos con el despois, pero hai que sacalo da casa dos vellos, dixen. Se queres podo quedar eu con el, dixo Lois con voz de inocente. Claro, outro experto, dixen tirándollas para que se decatase de que me decataba. Imos á casa de Bego e planeámolo con calma. Entro ás 10 e quero cear antes, dixo con exixencia. Que pasa, ti non tes vacacións? E respondín en plan impertinente. Que pasa? Ti non traballas nunca? Atacou el. Pois agora mesmo non, respondín zanxando o tema. O meu xefe non lle parecera moi axeitada a miña necesidade de días propios.
Se o mozo de Bego me miraba raro, a mirada que lle botou a Lois non se describía nin poñéndolle un moi diante. A min non me importaba, e Lois debía estar afeito porque tampouco lle chamou a atención. Begoña non contaba con nós e estaba envolta nunha bata horrorosa que lle regalara o mozo e que seguramente lle mercara a súa nai. Aquelas flores non eran normais. Sentade, sentade, dixo Bego sinalando o sofá. Xuntos artellamos un plan infalible, unha cousa fina, fina. Localizamos o domicilio do matrimonio pola fachada que saiu na tele. Lois, que era o profesional, ia os chamar finxindo que era para ir a unha entrevista en Santiago. Mentres, Bego e máis eu íamos ir á casa, meter o demo en algures e traelo con nós. Despois tería eu a custodia ata que lle atopásemos un fogar mellor. E como ides entrar? Preguntou o mozo de Bego desde a habitación. Era unha pregunta interesante cunha resposta complicada. Iso faise cunha tarxeta de crédito pasándoa ao longo, explicou Lois. Claro, e cantas veces o fixeches? Porque eu intentei nunha vez e non funcionou, dixo. Lois calou, non o fixera nunca. Co que debía cobrar había andar a dúas velas, que tarxetas de crédito lle ian dar. Bueno, é igual, diante da porta xa veremos, resolvín. Claro, como non vai haber xente pendente da porta nin nada, rosmou o outro. Dille que veña con nós, suxeriume Begoña polo baixo. Pois ven con nós, listo, a ver que tamén o fas ti, desafiei. Veu correndo, tratando de facerse o interesante, aínda que se lle notaba que o estaba desexando. Éramos un máis e iso sempre xogaría ao noso favor. O edificio era un verde con fiestras blancas que daba a dúas rúas ao comezo da ronda do Outeiro. A súa situación próxima a unha emisora de radio non facilitaba a discreción, porque ante calquera chamada dos veciños a prensa estaría ali de inmediato. Lois fixo a chamada con un número oculto, convenciunos de seguido, escoitábaselles dicir que sí, e o trasno detrás rindo. Agardamos agochados nos piares do tramo elevado da Avenida do Exército a que o matrimonio saíse do edificio. Tiñan a mesma pinta de paisaniños que na tele. Subiron a un 2 cabalos cun engadido de latón pintado casi da mesma cor. Saímos do noso agocho con toda a naturalidade da que puidemos botar man e diante do portal enfrontamos o noso primeiro obstáculo. Está pechado, dixen. Miráronme como se acabase de dicir a obviedade que acababa de dicir e arrancou un debate mímico que chamou a atención dos transeúntes. Dicir non nos dixeron nada, pero rosmaban entre eles. Xornalistas carroñeiros, pobre xente o que teñen que aguantar. E ao mesmo tempo que trataban de insultarnos, deronnos unha idea. Timbralle a calquera, díxome o mozo de Begoña. Timbrei. Que? Saiu da parede. Ola, desculpe que o molestemos. Somos do país e queríamos facerlle unhas preguntas sobre o trasno. Respondeu Lois nun alarde de agilidade mental. Do país? Preguntou o home. Xa estivestes pola mañá. Sí, pero somos de outra sección. Queremos darlle outro enfoque, dixo Lois. O vello non parecía moi animado, pero abriunos. Subindo pola estreita escaleira que nos suxeriu que o trasno non volvía a casa na neveira nin de coña, Lois díxonos que el entretía o vello facéndolle unhas preguntas mentres o mozo de Bego abría a porta. Despois, el baixaba a buscalo para dicirlle que a primeira parte do plan estaba lista e marchaban. Que nos apañásemos despois nosas dúas e que sorte e tal. Por como explicaba, daba a impresión de que eles dous facían a parte máis difícil e que o de secuestrar o demo era un mero trámite que calquera podería facer ou incluso que se facía só. Bego tamén o notou, pero fíxome un aceno para que non lle dera importancia naquel momento, que xa lles axustaríamos as contas cando as cousas se calmasen. Sí, todo iso me dixo cun aceno, é que nos coñecíamos desde había tempo. A verdade é que o mozo de Begoña se desenvolviu con soltura diante da fechadura daquela porta vella. Entramos, vimos o desastre, que a parella lles pareceu espantoso e a min normal. O mozo de Bego baixou a rescatar a Lois e nós puxémonos ao tema. Onde o metemos? Pregunteille. En algo pequeno, que non hai escaleiras.
dixo. Demos unha volta por todo o piso. Víase que era xente humilde. Doume pena collerlles algo, así que decidín que o trasno estaría estupendamente na bolsa da compra que levaba no bolso. Non tiña nin idea do grande que podía ser, pero se cabía na cadeira de brazos, na bolsa tamén. A min, se fose trasno, non me resultaría atractiva, dixo Bego referíndose á bolsa. Mireina mal, aínda que en algo tiña razón. A neveira facíalle gracia pola luz que saía de dentro, pero algo poderíamos facer. Hihihihi, riu o Demo. Apaga as luces, mandeille, a ver se funciona. Busquei no bolso o móvil e agradecín os 2,45 € máis impostos indirectos que me custara aquela aplicación que convertía a luz do iPhone en rosa discoteca. Ti agarra por aí, dixenlle a Begoña dándolle unha das asas. Metín o iPhone dentro ca luz prendida e a música posta. Comezou pola letra A, ABBA. Teño que admitir que me daba un pouco de arrepíos cando sentía os «ja» preto e a bolsa se movía. Begoña mantivo o tipo ata que notou que algo tiraba da bolsa e o borde se dobrou cara a fora como se alguén pequeno o estivese collendo para ver o que había dentro. A min inspiroume terrura. Hihihi, ría o Demo. Baixámola un pouco, preguntei a Begoña. Díxome que si ca cabeza. Baixámola un pouco e a dobra baixou un pouco máis. De súpeto decateime. O consuro, berrei. Ha! Berrou o Demo e soltou a dobra. Polo menos lembracheste antes de que chegase o teléfono, dixo Bego. Deus, xa casi o tiñamos, lamentei. Hihihi, riu o Demo. A ver, céntrate, estamos nunha casa allea, pensa rápido, conxuro do carallo e acabemos dunha vez, rifou Bego. Deille a bolsa, apagou o móvil e púxose a controlar que non viñese ninguén. Bolsa máxica... Carrexa compra carrexa o Demo, vai a compra leva o Demo... Non é moita cousa, pero igual para un apuro serve, dixen. Bego puxo cara de que non sabía e que apurase. Escribino no borde da bolsa por dentro. Volvemos poñer o iPhone dentro, ca luz rosa discoteca, e o ring ring why don't you give me a call de ABBA, e agarrámola a unha altura estimada de polo xeonllo. O Demo tardou. Bego impacientábase. Apareciu cando a canción chegaba ao final e o ring ring era máis insistente. Bego puxeralle máis volume e a dobra baixou case a carón e o teléfono de súpeto flotou. Pecha, pecha, apuraba Bego. Non lembro o conxuro, berrei nerviosa. Pois a min non me preguntes que non mo dixeches, respondiu enfadada. Como era, desesperaba. E o móvil achegábase perigosamente ao borde da bolsa. Vai a compra leva o Demo, berrei por fin. Quiteille a asa da man a Bego e atei a bolsa co iPhone dentro. Bego abriu a porta e corremos escaleiras abaixo. Na rúa seguimos correndo sen rumbo, eléctricas pola bolsa que levábamos, nerviosas pola invasión da casa dunha familia decente, histéricas de todo. Para! Por que corremos? Preguntou Bego esgotada. Ai, non sei, filla, respondí sen alento. Imos tomar algo. Unha vez tranquila abrín a bolsa. Sí. Igual non foi moi intelixente facelo en público no medio dunha cafetería, pero afortunadamente non pasou nada. Gardei o teléfono e dobrei a bolsa co conxuro e o Demo dentro. Era unha sensación extraña ter un espírito máxico atrapado na nada. Bego chamou ao mozo para dicirlle que todo saíra según o previsto. El debiulle dicir que vale, sen darlle demasiada importancia porque puxo cara de desgusto. Ao pouco volviu a chamar. Notase que o pensou mellor e veu na recoller moi manso. Eu volvín para a casa sen decatarme de que deixara o coche aparcado preto da casa dos vellos e que había xornalistas diante da porta esperando a que aparecese. Fóiseme a confianza cando vin unhas luces vermellas que viñan cara a min. É esa! Berraba do primeiro. Nese momento decateime de que o meu disfraz non era tan bo, que a perruca que mercara por 4 € non daba o pego. É que a verdadeira bruxa de toda a historia era, sen dúbida, a do primeiro. Ademais, que coño facían ali, se no epicentro da noticia non había ninguén?
O noso compañeiro Cuco Rodríguez di que hai unha cámara oculta que demostra que esta historia do trasno é unha montaxe. Espetou unha moza resabida mentre me plantaba un micrófono vermello no fuciño. Diana, Diana, crees que hai un complot contra ti? Preguntou outro deslumbrándome cunha luz cegadora. Diana, Diana, que pasa? Tes apalabrado unha exclusiva? Cheguei ao portal. Claro, aquí só se fala a golpe de talonario. Entrei. Que din os vellos que o demo marchou, berrou outro. Claro, que van dicir agora, se era unha montaxe, exclamou a do primeiro. Metinme no ascensor, deille 8 e respirei con alivio ao entrar na casa. Tirei o bolso onde caiu e prendín a televisión. É que non había maneira de facer algo ben. Resulta que o matrimonio Recolleneveiras era unha parella de farsantes. Antes por montar unha recua de efectos especiais para inventar un trasno, agora por non ter os efectos especiais. Eu pasara de ser a lurpia que inventara o conxuro a ser a cómplice montaxista. E o experto Igor pasara a ser un adiviño porque eu xa o anticipara. Esta clase de efectos non aparecen así como así. Son algo extraordinario, dixo. Doume pena non telo gravado para lembrarlle que el dixera que non facía esa clase de traballos, que lle insistiran, pero que tiña moita ética profesional desa. O programa especial durou até as 2 da madrugada. Os velliños non lles fixen un gran favor respecto da opinión pública, pero polo menos libreilles a casa dun demo rebelde, así que respirei tranquila e dormín. O día seguinte chegou a calma de despois da tormenta. Nos programas xa non se falaba do tema. Un recordatorio de pasada cun chiste retranqueiro. E despois dunha semana, nin o tal Igor saía nas tertulias máis rebellidas. Onde metiches o demo? Preguntoume con exixencia o profesor Igor Casas de Andrade. A culpa era miña por abrirlle a porta, que ben vin que era el. Pois que quere que lle diga? Vai a preguntar á televisión, que isto non é unha consulta. E pechei a porta. Había que amolarse. O vello tachoume de farsante, de bruxa, de meiga mala, de menciñeira, de farsante outra vez, e viñame con exixencias á miña casa. Temos que quedar para que me contes como foi a cousa, que non me fío moito da versión oficial. Escribiu Lois na mensaxe do Facebook. Quedamos aquela mesma tarde, non tiña máis que facer. Levaba no bolso a xaula co trasno para ensinarlla, por se lle interesaba para os seus estudios. Pero casi nin me dou tempo a contarllo. Que? Onde agachaches ao final? Preguntou, non co aire curioso dun cómplice, quizáis. Nada, nun cacharro que tiñan os vellos por ali. Mentín. Mentir dábaseme ben, facíao a miúdo. E máis, cobraba moito por saber facelo, como o facía. El criume. Pero non lle deixarías alí? Preguntou nervioso. Sí? Dixen, finxindo que non lle vía o mal a deixalo ali. Era un cacharro destes desargadelos, e tampouco tivemos tanto tempo para pensalo. Escoitamos xente na porta, tan pronto como vimos que marcharan, botamos a correr. E deixáchelo ali? Repetiu confirmando a versión. Sí? A verdade é que nin do cacharro nos lembramos. Bego aínda mantivo o tipo, pero eu estaba cagada. De calquera xeito, e aínda que a famosa cámara oculta non viu a luz, é mellor que nos acusen de entrar nunha casa que de entrar nunha casa e roubar. Un xarrón de sargadelos custa abondo para darme un desgusto, xustifiquei. Muller, sí, pero deixalo ali, insistía. Para vos foi fácil, nin vos coñecían, nin se van lembrar de vos, nin vos van relacionar co piso, nin co que desapareza do piso, pero nas dúas entramos, sabes? Rosmei cansa de tanta insistencia. Que sí, que o entendo, só que me chama a atención como estabas tan preocupada de que non caera en mans dun experto, dixo con retranca. Que si, hostia, fíxeno mal, perdoa a miña inexperiencia, foi a miña primeira vez. Berrei facendo un drama. Lois riu e parou de insistir. Rematamos a consumición e collemos polo noso lado. Notárao un pouco tenso, pero seguía metendo a pinta detrás no grande, polo que non llo tiven en conta. Aínda que eu pensara que a súa foi a parte fácil, e sigo crendo que o foi,
tamén tivera implicación e, de todas maneiras, a cámara oculta seguíame preocupando. Mentres a cámara oculta seguía oculta, a outra pequena cousa que non me deixaba dormir era ter metido o trasno nunha bolsa e comecei a darlle voltas a buscarlle un fogar. Un de verdade. Busquei por toda a rede a información sobre trasnos. Atopei pirateados algún dos estudios de Igor e a verdade é que me pareceu todo unha solemne trapallada. Non tiñan nin idea do que falaban. O único o que lle daba validez eran as traduccións dos textos antigos. Era de supoñer que noutros tempos, cando había menos xente no mundo, menos mecánica e menos contaminación, as criaturas do mundo campaban tranquilamente unhas mezcladas cas outras. Claro que tamén podían ser o resultado de algunha seta alucinóxena. Cuns días máis sobre o calendario, a cámara oculta deixou de preocuparme, e para manter alerta a miña paranoia, comecei a sentir que me seguían. Conteillo a Bego e partíase de risa. Aínda sabendo todo o que pasara, doulle a risa. Non porque pensara que toleara e comezaba a ver os semáforos como paparazzi, senón porque me cría unha famosa acosada por saír unha vez na televisión. Pero non me enganaba. 3 días despois desa conversa, na praza de Lugo, unha muller agarroume polo brazo e tirou de min até un apartado. «Coñecinte pola televisión. Ti non me coñeces?» preguntou a muller. «Non, desculpe. Todas as famosas dicían que a xente que as vía pola tele pensaba que elas tamén as vían. Eu son a que che levou a neveira», dixo en baixo, como avergoñada. «Ah, vale», dixen caendo da burra, sen saber que me ia pedir aquela muller, porque na entoación non lle adiviñei a intención. «Non sei se queres que che devolva», preguntou. Cando lle dixen que non, respirou aliviada. Díxome que non entendera o do trasno, e que de todas maneiras marchara, así que agora vivían moi tranquilos e a neveira funcionaba de maravilla. Podían mercar peixe, que a que tiñan antes non valía un peso. Nós non queríamos montar tanto escándalo, pero os veciños viñan ver que pasaba, e cando vían a festa contábanllo a todos. Logo o fixeron para vir a axudar cando unha ten unha necesidade e non apuran tanto, dixo. Tamén me contou que os rapaces de enfronte nos gravaran entrando no seu piso e que a partir dese día non volveran ter problemas máis que os de pelexarse con algunha xente pola rúa, que se fora a quitarlle o demo que mo agradecía. Non lle dixen que sí nin que non. Non quería dicir algo que puidese ser empregado na miña contra. «Bueno, muller, que outra cousa ías facer? Nos que roubar non temos e nada non nos faltou», dixo cando se despedía. Pareciume que nos miraban. «Porque nós non temos xarróns finos nin nada», dixo a vella con retranca. «Por que o di? Preguntoulle alguén por un xarrón caro ou?» interroguei. «Veu ese da televisión, o vello que ten moitos aires, que pensa que ten moita educación», dixo a tipa cravando o personaxe. «Que lle dera o xarrón de Sargadelos, que dis que tiña o demo dentro. Entrou sen permiso. A nosa xa é a casa de Tócame Roque entre toda a venciñanza». Non marchou moi contento. Non sabía se chamar a Bego e contarlle que pensaba que Lois lle contara a Igor que eu lle contara a el que o demo estaba nun xarrón de Sargadelos ou se quedar cas ganas para evitar que se volvera a rir de min. «Ois, que o teu amigo ese da universidade veume preguntar como era o xarrón onde agacháramos o demo», dixo Begoña. Toni non me deixou contestarlle. Díxome que non volvera a falar do tema con ninguén, que a ver se íamos ter un disgusto. «Fixeches ben. Eu dixenlle do xarrón porque tiña medo de que me acusasen de roubar un demo, tal como estaban as cousas», dixen. Conteillo da vella na praza e desta vez non riu. Incluso foi ela a que suxeriu que algo raro estaba pasando. Que o tal Lois non estaba tan humilde como outro día. No Facebook tiña unhas 5 mensaxes del. O primeiro falando de cousas cotiáns e despois a saco para sustraer información sobre o condenado demo. Pero non lle debeu parecer abondo que o tiña esperando por min diante da porta cando cheguei a casa. «Mira, que os vellos non teñen ningún xarrón de Sargadelos», dixo Lois. «Igual non era de Sargadelos, tiña debuxos azuis», respondín. «Hai algún motivo polo que me teñas que mentir sobre onde metiches o demo?», preguntou. «Hai algún motivo polo que teñas tanto interese en saber onde está o demo?», preguntei. Lois calou. Claro que o había.
Eu vou entrando, ti será mellor que marches, dixen. Aínda che debo unha cea, dixo Lois. Non creas que o esquezo, aclareille. Aí tamén mentín. Xa o esquecera, foran moitas emocións xuntas, eu que levaba unha vida tranquila. Igual non tanto, pero doutro xeito. Telo ti, non si? Preguntou Lois. O que? O xarrón. Non trouxen xarrón ningún, dixen. Pero tanto o dixen como o confesei, e tiven sorte de que Lois non estivera atento, porque ao preguntar o que xa dei a entender que algo tiña, ou iso me pareciu. Porén, el marchou e a min axudoume a tomar unha decisión sobre o destino definitivo do trasno. Era unha criatura da fraga, pois a fraga. E aínda que no blog do Demo de Jones dicía que era un trasno do fogar, eu ia ao levar a fraga, a doeume, que era a máis bonita que coñecía, a única en realidade. Estiveran verdes unha vez, pero había demasiados pescadores neuróticos queixándose de que lles enredaba os cebos. No Eume había un mosteiro museo, así que, de aburrirse polo monte adiante, sempre tería un refuxio. Sabería un trasno atopar o camiño cara a unha casa? Tiña que saber. Houbo un tempo no que non había casa do Demo de Jones. Quero dicir que seguramente o trasno era máis vello que a casa. Non fun de Bran, bueno, si fun de Bran, pero había tal cantidade de xente que non dei disimulado para meterme por un carreiro e esconsurar a bolsa da compra. Iso, xunto co medo que me daba meterme monte arriba e que me violase un de aqueles turistas oxigenados. Remataba outubro e as follas amarelas alfombraban as cunetas da estrada a Fraga. Parei no merendeiro que hai despois da primeira ponte. Aparquei a carón doutro coche que debía ser dunha parella que camiñaba pola beira do río. Nun primeiro intento fun pola corredoira. Pareciume máis cómodo, menos enlamado. Pero asomei o fociño polo monte e non me parecía dabondo para o meu trasno. Aínda así, cheguei ata o remate, subín a costa até o mosteiro e dei voltas de redor. Seguía sen convencerme, así que baixei por onde vira subir a parella que chegara canda min. Admito que fun cobarde. O sitio pareciume maravilloso, en canto o paso entre as rochas se foi facendo estreito. Sentei a carón, demasiado preto da auga, tendo en conta o cartel branco de letras vermellas que ameazaba con que o nivel de auga podía subir de improviso. Estriquei a bolsa e lín o conxuro en alto 6 veces. Escoitábase monte adiante. E se fora nai, tería aquela mesma sensación cando os fillos marcharan da casa, entre tristura e alegría, e unha tenrura e... ¡Ja! Berroume na orella. Unha dúbida asaltoume ao instante. Supoñía, porque así mo explicaran, que o trasno se apegaba a un sitio. E se en realidade se apegaba á persoa que os conxuraba? A alegría tenra transformouse en pánico. Tanta ceremonia para nada. Ría monte arriba. Tranquiliceime. E ti quen és? Preguntou unha rapaza pequena con pinta de trasna vestida cunhas roupas fantásticas e cunha flor no sombreiro. Non sexas impertinente, Faísca, será unha turista, non ves? Dixo outra pola esquerda, sinalando os meus zapatos. Claro, ademais o interesante é saber quen é el. Dixo outra máis que apareceu ao carón da primeira. Asusteime. Nesa sí que pensei que toleara de vez. Sí, quen é? Revoloteaba a tal Faísca. A que estaba á miña dereita doulle un empurrón e Faísca escorreu chegando á auga. Pinga! Berrou Faísca. Xesta, dalle aí. Quen é? Preguntou Xesta sinalando detrás de min. Mirei e vin. Vin o que debía ser o Demo de Jones. Pero non parecía un demo, tiña a mesma cara de simpático que as trasniñas aquelas. Cuns ollos vivos e un sorriso pícaro. A roupa non era tan bonita, nin comparación. Sorriu tapando a boca ca man. É o Demo de Jones. Dixen, facéndolle un aceno para que se achegase, aínda que non o fixo. Non é un demo, dixo Faísca. É un trasno. De Jones? Preguntou Xesta como pensando en algo. É o lin de Jones. E valo levar outra vez?
Preguntou Pinga con voz de pena. Non, trouxeno para deixalo aquí. Pareceme un bo sitio, dixen. Sí! Dixeron as tres á vez. Ensinaríamosche a aldea, pero non podemos, dixo Faísca. Non, non podemos, dixo Pinga. Non, dixo Xesta. O demo de Anllóns non se atrevía a vir onda nós, pero tampouco fuxía. A Fraga, como tantas outras aldeas, era o fogar dunha gran familia de trasnos e algúns ser máis que non vou mencionar porque non ven o caso. Na aldea vivían felices centos de trasnos. Tiñan as súas casiñas de toros de árbores e tellados de tona de piñeiro, as súas roupas tecidas de esparto e flores silvestres, as súas tortas e doces feitos de froitas exóticas. A vida na aldea era moi feliz, tranquila non, feliz. Ao final era unha aldea de trasnos e como tal paz e tranquilidade imposible. As cousas voaban polo aire e desaparecían dun lado para aparecer noutro, e todos os centos de miles de cousas que se vos poida ocorrer que poida facer un trasno do xénero e inclinación que queirades, pois todo o día, sen mesura nin descanso, pero moi feliz. Os trasnos son seres que viven anos e anos e máis anos. De feito, contanos de outra maneira para non aburrirse seguindo as nosas contas, a parte de que as súas son máis de fiar, máis útiles e máis antigas que as nosas. E por moito que saían as aldeas veciñas e se metían cos veciños cando tronzaban a madeira e cas veciñas cando facían o caldo, todo acaba cansando. Claro, para a xente nova, para a xuventude, era unha novidade e unha diversión, pero pasados os 700 anos, un caldeiro a rolos era un caldeiro a rolos, e un burro voando era un burro voando. Os vellos do lugar estaban decaídos. As vellas estaban a piques de sufrir un ataque de saudade aguda, e os máis novos e as máis novas que estaban a un paso de ser vellos decidiron facer algo para arredarse da monotonía que lles traía ter unha vida tan organizada, porque os trasnos tiñan moita afición a organizar. Debuxaban e pintaban e facían instrumentos musicais e casiñas monísimas e traxes divinos, pero organizar o que máis. A idea ocorreuselle a Arume, que era de nacemento a máis organizadora de canto can e jato había na aldea. Podemos ir a América, dixo mentras comían. A primeira ninguén lle escoitou, mellor dito, ninguén lle fixo caso, porque tamén era moito de ter ideas. Podemos pintar de verde as contras. Podemos cambiar as cortinas. Podemos... Ela éramos así, e como tal queríana, pero cos anos aprenderan a non prestarlle atención, porque os tiña traballando seguido, e os trasnos eran moi organizados, pero lacazáns aínda máis. A ese sitio, como se chamaba? Divagaban alto pensando que escoitaban. Si, onde fan iso da vida nunha hora, que a xente non fala. Como se chamaba, Hollywood, dicíalles o por polo baixo. Líalle a mente. Eran desas parellas repugnantes que remataban as frases un pola outra. Pero a xente estaba ao xantar, que outra cousa non, pero cociñar dábaselles de maravilla. Chegaba o cheiro da empanada de bacallau ao cabo Ortegal e ao mundo dáballe a fame sen saber moi ben por qué. Iso, Hollywood, onde sempre fai sol. Foi nese momento onde toda a mesa, sen excepción, lle plantou a mirada. Un sitio onde sempre facía sol. Iso sí que era interesante, e non o daquela gaita de xente andando tan rápido que nin tempo lles daba a falar, e que os días pasaban sen noites, sen almorzo e sen comer ás veces. Faltan maletas, repetía a Mencer, que era todo nervios e impaciencia, todo agobio e agonías. Se faltaban maletas, era culpa del, que era o carpinteiro, pensaban todos os coitalo rosmar. El ben entendía o que lle dicían aquelas miradas, pero non lle podían pedir que fixese o traballo el só. Que culpa tiña el das tolerías de Arume? E aínda máis, que culpa tería el de que lles dese por lle facer caso? Por que sempre lle facían caso? Non eran fiumes, eran poucas ganas de traballar. Efectivamente, as maletas non chegaron.
Tiveron que retrasar a viaxe un mes para darlle tempo a Mencer a facer as que faltaban, porque axudar non lle axudaron, non era cousa deles, cada quen facía o que lle tocaba. Tampouco pensaban que xuntaran tantas cousas nos centos de anos que levaban na fraga. A máis vella de toda a aldea lembraba que chegaran cunha ola, unha manta e pouco máis. Que tanto tiñan que xuntar? Son outros tempos, dicíanlle todos. Ela xa o sabía, que era vella pero non tonta. Os nenos non facían máis que enredar. Corrían cara aquí, corrían cara acolá, abrían as maletas e sacaban as cousas, mira que as pechaban ben, como aprendían o que lles interesaba, porque ler case non sabían, que non había quen fixese bo deles. E mira que lle dixeron veces, non vaiades nadar hoxe, hoxe tedes que estar aquí a hora. Pero que sabían eles de mirar o reloxo, que sabían de nada. Algúns quedaron porque os pescaron polo gorro antes de que marchasen, pero non os deron pillado a todos. Algúns escapáronselles, falando con propiedade, algunhas. Pero ninguén se decatou daquela, así que todos felices. Os pais porque pensaban que lles fixeran caso, e as pequenas porque pensaban que non as descubriran. E que non me esqueza de Trebón. Trebón é un elemento clave nesta historia. Non é un trasno, pero ser é un elemento clave nesta historia. El era un ser frío e arrollador como unha treboada con moi mal xenio. Si, o de Trebón ven de treboada. Non é que fose un trebo moi grande e dese moita sorte nin nada. Non, el estaba sempre a que saltaba, sempre maldicindo e rosmando. Non o rosmar simpático dos trasnos. El era un enforruñado de por sí. Non tiña metas na vida, polo menos non metas coñecidas. O que tiña era unha teima. Eliminar a todos os trasnos, as trasnas e canto nalgún momento tivera algo que ver con eles. Ninguén sabía de onde lle viña esa teima, só se sabía que era unha teima moi teimuda. Pasaba o día argallando trampas infames e malévolos plans. Os trasnos, na súa feliz inconsciencia, non lle daban importancia. En realidade, os plans de Trebón eran tan malos que nunca daban resultado, e eles nin se enteraban da súa insistencia. Ás veces chovía de improviso e tiñen que facer un baile na casa grande, ata aí chegaba a ira de Trebón. Pero anos e anos de observación fixeron de Trebón un entendido na cultura trasna, no seu modus vivendi e, en definitiva, en todo o que facían aquelas odiosas e repelentes criaturas. Polo que se sabe de Trebón, é tan bello como a máis bella trasna, e aínda diría que un pouco máis, pero sen reuma nin enrugas, estaba o que se di moi ben para a súa idade. Sabía que aqueles monstruos ananos planeaban algo, e debía ser importante, porque estaban todos no allo. Aqueles baúis debían conter o famoso ouro do final do Arco da Vella, case seguro. Non paraban de carrexar máis e máis caixas. Si, era o momento. Tiña o guardado para unha ocasión como aquela. Unha gran ocasión. A ocasión. Levaba anos rimando un conxuro cheo de letras e sentimentos, inxenio e maldade. O conxuro. Nalgún momento, cando tivesen as caixas xuntas, cando parasen de carrexar ouro, cando todo estivese listo, farían o conxuro do desprazamento para agachalo onde quixera que rematase o Arco da Vella. Daquela, naquel instante, el diría o conxuro e cambiaría o destino do desprazamento, quedando con todo o ouro. Si, aquel era o conxuro, aquela era a ocasión. Trebón observaba con ansia cada ir e vir dos trasnos, cada paso e cada pestanexar ata que chegou o día. Decatouse porque pouco a pouco foronse reunindo na casa grande, alegres e revoldeiros como sempre. Tan concentrado estaba en refregar as mans da avaricia que tampouco se decatou da fuxida das pequenas trasnas ao río, e quen sabe se foi ese o único erro que cometeu no seu plan perfecto. Sabía el de sobra o conxuro do traslado. Só tiña que facelo ao mesmo tempo e tal como tiña escrito. Gardárao nun cofre de ouro. De acordo, de latón, pero parecía de ouro de tan limpo que o tiña. O cofre estaba pechado cunha chave que levaba colgado ao pescozo. A quen lle ia interesar roubalo?
El pensaba que a todo mundo e levaba a preto da gorxa para que ninguén lle arrebatase. Nin se decataba de que o mundo tiña máis en que pensar que nuns versos escritos con caligrafía minuciosa pero incomprensible. Na teoría estaba todo listo. Hai que dicir que nunca probara o conxuro. Non quería levantar sospeitas interrompendo os pequenos saltos no espacio daqueles ananos do bosque, que parecían tontos, pero a experiencia demostraralle que sempre acababan saindo ca súa. «Chis, Garabís, a Hollywood queremos ir?» dixo atrás na vella ante a atenta mirada de toda a casa. E antes de que dixera «Garabís, chis, lévanos alí», Trebón berrou con todas as súas forzas o contraconxuro. «Garabís, plis, fastidieivos, sí!» E alzou os brazos victorioso, e a risa maléfica escoitouse por toda a aldea e máis aló. E mirou polo telescopio e viu que na casa grande non quedara ningún trasno e, sobre todo, ningún baúl. El fregaba as mans, suando a avaricia e despedindo unha emoción desenfreada polos ollos. Sí, funcionara de todo, todo e todo. Como? Que como soubo Trebón que funcionara? Pois porque os trasnos non estaban na casa grande. Como? Que igual estaban en Hollywood. Como? Pero... Vale. Ese foi un erro de cálculo de Trebón. Pero traballou moito e iso hai que valorarlle o meu pobre. Tamén foi case o único erro que tivo. Non pensou na maneira de verificar o éxito ou fracaso da súa artimaña. Pero iso non quere dicir que non tivese éxito. Podía ir a Hollywood e verificalo, pero nin sabía por onde quedaba. Pensaba que era unha aldea de por aló por Irlanda. Todo o que soaba a Bú estaba por aló. Pero facía moito frío e había uns trolls grandes e, ademais, estaba case completamente seguro do seu éxito. E non era unha seguridade vana. Tiña un forte pálpito de que tivera éxito. Un convencemento absoluto de que tivera éxito. Non podía ser de outra maneira. «Ai, que caio, dame a man que caio!» dicía rindo un mozo que simulaba esvarar dunha rocha dun pouco máis arriba. «Pois ten coidado que hai unha señora aí embaixo», dixo outro. Coidado había ter el. «Señora! Señora! Señora!» Non lle quitei ollo até que baixaron para cruzar o río, atacando cos meus pensamentos maliciosos que non fixeron efecto. Nin esvarou, nin houbo unha desas riadas que prometían os cartéis con letras vermellas. «Sabía que o colleras ti», dixo sorrindo Lois apoiado nun coche aparcado a carón do meu. «Sabía que me seguías», respondínlle. E eu non collín nada, que che quede claro. «Xa», dixo sorrindo dándome a entender que non me cría. «Vémonos», despedínme mentres me metía no coche. «Sabes, caín na tentación, admito», confesou. «O tío díxome que me aprobaba se llo entregaba». Sorrínlle. Despedínme ca man sen lle dicir nada e volvín recuperar a miña vida normal. Aínda que de vez en cando paso a saudar. Morriña, quizáis.